Ben, pois eu creo que os valores do deporte son aplicables a casi todos os ámbitos da vida e en concreto pois a unha administración pública, pois, bueno, eu creo que o principal é saber que obxectivos hai, no deporte sempre hai un obxectivo, ou ben ganar un partido no ámbito dos deportes de equipo ou mellorar unha marca e tamén de traballar en equipo, non? É importante pois estar ben acompañado e que todos compartamos algo hacia ese objetivo, polo tanto, bueno, pues esos valores están sempre presentes e tamén aprender a mellorar cando nos equivocamos, pero tamén nas administracións a veces non se fai todo perfecto, como pasa no deporte, a veces fallase, bueno, e ese aprendizaje do deporte tamén se enseña, bueno, a como mellorar despois de cometer un error, polo tanto, eu creo que son completamente aplicables para que unha administración pois funcione ben. Bueno, pois eu penso que un grupo sano construíse principalmente con boas persoas que sean moi educadas, con persoas que sean moi cercanas unhas ás outras. Eu penso que iso é a base dun gran equipo o que nos pode levar a conseguir grandes éxitos. Ben, pois para a nosa inversión en deporte base é clave, por o que falábamos, non? Nos creemos que o deporte é un complemento para a formación integral. É verdad que non todas as crianzas teñen que practicar deporte, algúns prefiren outras, pero aqueles que tuvemos a sorte de practicar un deporte, pois sabemos, bueno, que millora en valores, como falábamos ao principio, e, polo tanto, unha institución como a nosa, a área de vicepresidente da Diputación, pois destina moito diñeiro a promocionar ese deporte base, que ademais pois, na provincia hai moitos clubes que están a facer unha gran labor nese ámbito. O deporte axúdanos a ter unha disciplina e unha organización na nosa vida. Eu, personalmente, todos estes anos que levo vindo a Lugo neste caso, axudoume a organizarme moi ben nos estudios e a ter unha vida pois, moi disciplinada desde o primer momento, de dicir, teño este tempo para facer o deporte, teño este tempo para estudiar, entonces eu sempre dixen, o deporte a min axudoume a ser bon estudiante e a poder así conseguir tantos obxectivos fora do campo, como era sacar boas notas e estudiar o que a mí me gustara, como despois no campo a rendir da mellor maneira. Para nós é capital, non? Falábamos de como invertíamos nese deporte base, pero toda esa inversión sin esta rede da que falamos, pois non chegaría e non sería efectiva, por decirlo de alguna forma. Por lo tanto, bueno, en moitos ámbitos, moita xente sorpréndese de ver como unha provincia pequena en población como é a nosa, pois ten ese entramado deportivo, con exemplos como o Clube Deportivo Lugo ou outros en categorías profesionais, pero tamén no traballo base. As nosas axudas, pois, para falar así, poñer en números, e vendo pequenos que son, pois, chegan a máis de 200 clubes, chegan as nosas axudas e iso vese como de vivo está o deporte na provincia de Lugo, canta xente hai traballando para o deporte base, e para nós iso é capital. Sin ese entramado do que nos preguntábamos, pois toda a inversión que podíamos facer desde unha administración non chegaría para ter a saúde que ten hoxe en día o deporte lucense. Eu, personalmente, o deporte neste ámbito supón unha forma de pasar o tempo, neste caso, porque nós, principalmente cando era pequeno, o xogar ao fútbol, o realizar outros deportes, como o ir a correr ou estas cousas, pois era a nosa forma de pasar o tempo, porque tampouco había pois as cousas que hai agora, como era a Play e estas cousas, que che ocupaban un tempo. Nos deseábamos que chegara a tarde despois do colegio, pois para ir á pista a xogar ou para salir ao campo tamén a realizar outras actividades.